Grazas, presidente. Por suposto, dende Marea vamos a apoiar esta proposición non de lei. Xa está explicado. Como ben explicou a señora Rodil, esta proposición recolle as demandas da Asociación do Profesorado de Escolas Oficiais de Idiomas de Galicia, que hai uns meses manifestaron o seu malestar primeiro por unhas xornadas de certificación de competencias en linguas para o profesorado a cargo de entidades privadas que organizou o Centro Autonómico de Formación e Innovación por encomenda da Subdirección Xeral de Ordenación e Innovación Educativa, que abre unha porta clara á privatización das certificacións de idiomas. Privatización, Partido Popular, sorpresa absoluta. Tal e como denunciou a propia asociación, esta iniciativa usurpa as funcións propias das escolas oficiais de idiomas galegas e pon en mans privadas un servizo que xa a propia administración viña ofertando nas propias, insistimos, escolas oficiais de idiomas. Pero non só iso, senón que con este tipo de medidas, como xa se dixo, só se certifican as competencias orais en inglés, cando os exames de certificacións de idiomas das escolas certifican o nivel de xeito global, nas súas 4 destrezas comunicativas, e como é lóxico que é necesario para de verdade poder falar de competencia lingüística. Un menoscabo na exixencia que supón un agravio comparativo para o profesorado que xa cursou estudos conducentes á certificación de linguas, para o que tiveron que pagar unhas tasas ou acumular unha serie de horas dunha formación exixente, e que cabe entender baixo a urxencia propagandística da Consellería de habilitar a canto máis profesorado para impartir asignaturas en inglés en centros plurilingües mellor, ignorando ou obviando uns criterios mínimos de calidade. Unha iniciativa privatizadora, insistimos, que supón un custe de fondos públicos que se podería evitar grazas á existencia das escolas de idiomas de Galicia, entidades públicas e oficiais certificadoras de linguas. É moi curioso o argumento da austeridade, cando vale e cando non. Ante esta situación, agardamos que o Goberno do Partido Popular rectifique e elimine este tipo de certificacións privadas, de xeito que se aposte únicamente polas certificacións oficiais das escolas oficiais de Galicia, tal e como solicita a iniciativa que, como dicía, vamos a apoiar. Máis nada.